Visita de Luís López e Telmo Martín a obra de renaturalización do Miradoiro da Peixeira e a mellora da accesibilidade ao campo de San Roque en Portonovo. Uns traballos que roldan o 1 millón de euros, financiado o 80% pola Deputación de Pontevedra e o 20% restante polo Concello. O alcalde destacou a transformación do espazo, convencido de que se converterá nun punto de encontro para veciños e visitantes. Esta obra significa de que aquí había un espacio que prácticamente moi degradado, e viñas aquí, porque se vivías aquí, ou raras veces para subir ao campo San Roque, porque esta zona é maravillosa, a zona do Mallador de Peixeira sempre foi bonita, pero ahora con esta recuperación, con esta renaturalización que se fai deste espacio, pois vese claramente, o sea, sobran as palabras, de que se está recuperando un espacio que vai a ser non solamente para as persoas que viven aquí, senón eu creo que vai a ser un punto de encontro, e iso é o importante. A reforma tradúcese na ampliación dun espazo de prioridade peonil que se suma ao mirador e que inclúe a vía que separa a subida ata o campo de San Roque. Os coches poderán circular, pero a unha velocidade reducida. Tamén se mellorou esa subida ao campo de San Roque, suavizando a rampla e serpenteando o seu percorrido. No borde costeiro optouse pola renaturalización, recuperando o estado do litoral previo ao Miradoiro. O presidente provincial destaca a relevancia do proxecto. Quero felicitalo por ter a valentía para levar a cabo un proxecto transformador donde o prioritario pasan a ser os peóns e cunha clara vocación de poñer os espazos naturais en valor, algo que xa leva facendo desde toda a súa etapa de alcalde ao fronte do Concello de Sanxenxo. O alcalde aproveitou tamén esta visita para reivindicar o carácter mariñeiro e tradicional da vila de Portonovo. Destacou algúns dos proxectos xa executados para manter esa esencia ao tempo que avanzou os seguintes obxectivos. Estamos gestionando coa Xunta de Galicia o espacio que vai ser o porto de Portonovo, onde ten que haber un gran aparcamento, que faltan plazas de aparcamento en Portonovo. Estamos estudiando o aparcamento da zona da Perla, porque os veciños de aquí demandan aparcamento, pero é verdade que no seu momento, isto, se te fijas, presidente, Portonovo, que o conoces ben, é como unha pequena montaña aquí, é que, bueno, que cando se foi construído, pois hoxe non se deixaron moitos espacios. Por lo tanto, os poucos espacios que ten Portonovo estamos intentando recuperalos e así seguiremos. Durante a visita, un grupo de veciños da zona amosaron o seu rexeitamento a este proxecto, queixanse da supresión de varias prazas de estacionamento e das molestias que lle supón, din, poder acceder agora ás súas vivendas. Lamentan que a súa opinión non se tivese en conta dende o inicio da reforma.